Urximos con esta iniciativa un cambio radical nas políticas públicas do Estado español, que supere o modelo neoliberal e a obsesión do chamado mercado único español, que uniformiza as desigualdades económicas e sociales para todos os territorios. O salario mínimo español é injusto para o conxunto das persoas traballadoras. E precisamente esta iniciativa pretende corrixir, por un lado, que os territorios poidan dispoñer dos mecanismos e indicadores públicos que permitan adaptalo á súa realidade económica e social sobre a base da existencia do salario mínimo estatal. E, en segundo lugar, que a revisión do salario mínimo interprofesional e a súa aplicación garantan un incremento automático e inmediato nas tablas salariales, ademais de garantizar que non se compense nin se absorbe ningún dos complementos salariales que perciben as persoas traballadoras. A día de hoxe estamos vendo que o minguado incremento do salario mínimo súmaselle o efecto de que ten un efecto absorción, ten un efecto que aminora o salario que os traballadores e as traballadoras veñen percibindo. E por último, é unha proposta que pretende tamén, dunha vez por todas, que se derogue o IPREN, o indicador de renta de efectos públicos, e que se utilice en exclusivo o salario mínimo interprofesional como única referencia de indicador público a efectos de fixar a cuantía de calquer tipo de prestación social pública. É unha medida xusta do punto de vista da realidade plurinacional, pero tamén xusta para aqueles que non viven nunha realidade plurinacional que exista no Estado español.